Son Sara, son a responsable de marketing e responsabilidade social de Casa Grande de Xanceda. Casa Grande de Xanceda é unha granxa familiar ecolóxica situada no concello de Mesía, no corazón do rural galego. A nosa empresa, a nivel fundacional, ten un forte acervo cultural, polo que cremos que usar o galego é un acerto. Estaba aí barrenando e perdín aí o fío. Nos é certo que usamos tanto o galego como o castelán, pero sí que creemos que o galego nos aporta pois un punto de autenticidade e tamén de marcar de forma clara de onde é a nosa marca. Moitos contidos que publicamos en galego se viralizan e que tamén moitas das campañas que temos feito aquí en Galicia foron en galego. E non só pensando en que é algo riquiño, senón pensando no galego como estrategia de vendas e de mercado. Non se me ocorre ninguna, verdade? O galego é unha lingua útil que axuda a reforzar esa procedencia do produto que a xente merca ou do servizo que a xente merca. Creo que está de moda, aínda que isto non estea reflexado na cantidade de falantes, e creo que un uso do galego podeche sumar máis que restar. Vale, eu invento por aquí o que podo. Eu creo que o único galego que está mal é o galego que non se fala. Teño unha parte grande de familia política en Portugal e non no Portugal do norte, xa é no Portugal tirando para baixo. E eu cando vou de visita, eles falanme en portugués, eu falolles en galego, cando vou merco un montón de libros en portugués e a verdade é que a intercomprensión entre as dúas linguas é espectacular. Eu creo que ás veces pensamos que temos que conservar o noso idioma porque non lo falaban as nosas aboas ou porque é herdanza cultural, e evidentemente tamén por iso. Pero fora diso, eu creo que tamén hai que falar galego porque falar galego mola. É dicir, un idioma que usan as tanxugueiras, Mondra, Filla de Casandra e Boianca Costova, só pode ser un idioma con moito flow.